Señor presidente, señoras parlamentarios, señores parlamentarios. É verdade que eu descoñezo os usos desta Cámara e non sei se o ton que vou utilizar será o axeitado. Os meus auditorios non son deputados e deputadas, se acaso son estudantes pola miña dedicación profesional como catedrático de Filoloxía Galega na Universidade da Coruña. Perante as intervencións dos tres voceiros, ou da voceira, de dúas voceiras e un voceiro dos tres grupos desta Cámara, permítanme facer unha distinción. Por un lado, agradezo as palabras dedicadas ao traballo de investigación que modestamente realicei ao longo de moitos anos. De verdade que lo agradezo de corazón. En esa liña tamén agradezo o apoio manifestado pola señora deputada Mercedes Queixas a esta iniciativa legislativa popular. Por outra banda, vexo unha coincidencia fundamental entre dous grupos políticos ou os seus voceiros, a deputada Susana Díaz Varela e o deputado Alberto Pazos Couñago. Se me permiten, vou ir neste breve espazo de tempo por orde, segundo as notas que tomei. Fíxose un repaso aquí da actividade parlamentaria previa para este himno desde 1996. Claro que coñezo as intervencións que se produciron aquí en 1996, claro que coñezo as viraxes que algún dos intervenientes fixo, e claro que coñezo os informes que dúas institucións fixeron sobre esta cuestión. Mais permítanme dicir, con toda, quero ser ben interpretado, con toda a humildade e a modestia, pero tamén con toda, se queren, a autoridade que me confire ter dedicado moitos anos da miña vida académica e investigadora a estudar a obra e a figura de Eduardo Pondal, a publicación de 10 libros e a publicación de innúmeros artigos e capítulos de libro, en primeiro lugar, con relación aos informes que se percibe, e vou nos mesturar para a súa análise, un desleixo na súa confección, de maneira que un deles é absolutamente escuálido, estou sendo bondadoso na súa cualificación, e outro cheo absolutamente atravesado de erros mesmo de máquina, por tanto desleixado. Os dous informes aseguran erradamente, como creo que acabaron de escoitar, que Pondal coñeceu o texto e que non dixo nada. Din que tolerou os erros. Din que é difícil saber cal é a versión última. De verdade, me poden creer que no relativo á obra de Pondal sabemos perfectamente cal é a versión última dos textos impresos. Non saberemos ben a versión última dos textos que deixou manuscritos, mas na dos impresos non hai ningunha dúbida. Tal vez no futuro, polo que acabo de escoitar, terei ocasión de explicalo con máis tranquilidade. Mesmo se chega a dicir que o pobo luiu as arestas disonantes do texto do himno. Claro, chamarlle luir arestas disonantes a que un tipógrafo poña un N en vez de un U, como é moi habitual nos textos do século XIX e do século XX, das primeiras décadas, que onde teñen que haber dous R's en férridos que desaparece un R, que onde aparece un G, pola grafía etimolóxica de Pondal, que apareza un U espurio, pois a verdade é unha expresión desafortunada. Dice tamén nese informe, e mesmo por parte dos ilustres deputados, dous ilustres deputados que aquí interviñeron, que o pobo xa sabe o texto, mesmo se alude aos escolares. Se esta fose unha aula, eu podería facer un exame e podería aprobar e suspender. Permítanme dubidar desta afirmación, entre outras cousas, porque o himno non forma parte do currículo escolar, desgraciadamente. E mesmo se di que os cambios, ou sexa, a restauración, podería ser mal acollida e non deixa de ser un xuízo de valor. Posición, por certo, mudada na actual páxina da Academia, por exemplo, a respecto da palabra clan, e non teñen máis que consultar o apartado que chaman Sete Estrelo, publicado hai cousa de 15 días ou 3 semanas. Claro que se precisa dun amplo consenso, efectivamente,
precisan dun amplo consenso e precisan de toda a información. Penso, sinceramente, que desde 1996 até hoxe houve tempo para ter esa información e hai materiais sobrantes. Propónse aquí a formación dunha comisión. Eu non coñezo moito os usos parlamentarios, mas si sei que se admite a trámite esta iniciativa legislativa popular, si se conforma unha comisión. Esa comisión pode ter todo, xa sei que non ten moito tempo, mas ten todos os medios ao seu dispor para tomar as decisións que lle pareza oportuna. Os días veñen moi mestos e veñen uns detrás dos outros e ao longo dun mes hai tempo a facer, creo eu, moito traballo. No relativo a que se pida que non se interprete como un non a esta proposta, ao final, os señores deputados, as señoras deputadas, terán que votar ou sí ou non. Ou se admite a trámite ou non se admite a trámite. Claro está, Pondal non sinalou os erros, como dixo o voceiro do Partido Popular. Só faltaba que Pondal, a súa idade e nas súas condicións, prácticamente cego, que casi nin sequera era capaz de escribir, sinalase erro tras erro no texto e mesmo profetizase que en 2023 se ia estar aquí discutindo sobre cal era a vontade autorial. A letra de Pondal, como di literalmente a Lei de Símbolos. E o certo é que o himno oficial non é a letra de Pondal. Claro que esa comisión que aquí eventualmente se pode formar de ser admitido a trámite, pode pedir os informes que lle pareza pertinente, pódense estudar todas as novidades que existan. Claro que é interesante o consenso social, aínda que eu penso que se confunde consenso social con consenso institucional, é claro que é de desexar a unanimidade. En definitiva, como lles dicía, trátase de optar entre manter un texto ígnico deturpado, incorrecto, mesmo parcialmente falso, e permítanme que repita as palabras, ou optar pola verdade, recuperando o texto correcto e certo como corresponde á dignidade do símbolo. Eu fago iso unha petición a que reconsideren a súa posición, porque, sinceramente, desde 1996 até hoxe, pasaron, pois, teño que botar as contas, pero creo que son 27 anos. Son moitos anos para seguir con un himno que non responde á vontade de Pondal, que presenta unha cantidade importante de incorreccións, de formas mesmo inexistentes na lingua, para que todos nos sintamos orgullosos e orgullosas no momento de cantarmos o himno. Xa hai moita xente que o canta ben, mas aspiramos a que o pobo no seu conxunto o interprete correctamente. En fin, reitero o agradecimento por escoitarme nestas dúas ocasións e desexo que obren en conciencia e que obren pro ben de Galiza en xeral e dos nosos símbolos en particular.